Bo día a todas e a todos. Benvidas a Avanza con Elas, o acto conmemorativo do 8M, o Día Internacional da Muller, unha data que se celebra en moitos países do mundo a prol da igualdade, da xustiza, da paz e do desenvolvemento sostible, sen atender a fronteiras nin a diferenzas. E Galicia súmase cada ano esta iniciativa para celebrar a esas mulleres artífices da nosa historia, esas mulleres que escribiron o noso pasado e comezaron a loitar pola plena participación da muller na sociedade en igualdade co home. Celebrado polas Nacións Unidas dende 1975, proclamado pola Asamblea en 1977, o 8M atopa as súas orixes nas manifestacións de mulleres que especialmente en Europa reclamaban xa a finais do século XIX e comezos do século XX o dereito ao voto, mellores condicións de traballo ou igualdade entre mulleres e homes. Ese día é froito de máis de 100 anos de movementos feministas que reclamaban e seguen a reclamar unha igualdade económica, laboral e social. Foron moitos os avances alcanzados dende entón, pero tamén aínda queda moito por facer. E así o intenta recoller o lema escollido este ano por Nacións Unidas, igualdade de xénero para hoxe, para un mañá sostible. E porque pensamos no mañá, pero sen esquecer de onde vimos, pensamos nun formato de acto conmemorativo como este que estamos a presentar, que reúna varias xeracións de mulleres galegas e exemplifique avances reais pola igualdade na nosa sociedade, que homenaxee as nosas antepasadas e fale de anhelos de futuro. A Avanza con Elas non só lle atribúe un significado intrínseco no seo de cada unha das familias aquí representadas, non só pon en valor o relevo xeracional e a transmisión de saberes de avós a fillas e a netas, senón que tamén constitúe unha chamada aos espectadores aquí presentes e os que estades seguindo o outro lado da pantalla, porque verdadeiramente para avanzar como sociedade debemos facelo todos xuntos. Así, as mulleres participantes nesta xornada representan épocas e cambios, pero tamén continuidade. Transmiten o que foi e que permite ser agora, o tempo que debuxan novos horizontes. As mulleres coas que compartiremos a xornada de hoxe faránnos reflexionar sobre vivencias cotiás, como antepoñer sempre o outro fronte ao benestar de ambicións persoais cunha extrema entrega e xenerosidade á familia sen chegar a cuestionarse se as doutrinas educativas ou culturais que lles inculcaban eran as correctas. Ou como o valor da tradición e o arraigo para medrar forte e ser un bo embaixador das lembranzas colectivas. Como o poder que ten a música destes tempos inmemoriais para desfrutar da vida, pero tamén para facer fronte aos sensabores, para evadirse e para sair adiante. Imos, pois, coñecelas. E comezamos polas nosas primeiras convidadas. Son María Sara Mouzo, Dolores Lema e Ana Blanco. Sí. Mentre se senten, voulles contar algúns trazos que marcaron a súa vida. María Sara, máis coñecida como Maruja, ten 81 anos e leva palillando dende os 65. Como ela di, empezou xa de maior. É natural de Camariñas, onde naceu e vive coa súa familia. Na súa casa foi onde se acubillaron os 3 superviventes do naufraxio do Serpén hai case 135 anos. Dolores Lema é filla de Maruja e directora da mostra do Encaixe de Camariñas. Aprendeu a palillar cando era pequena porque lle ensinou a súa avoa, que era quen a coidaba mentre os seus pais traballaban no campo, e agora dirixe un dos eventos máis importantes do sector. E Ana é a máis pequena deste clan palilleiro, onde comezou con só 5 anos, e para o que di que se precisa moita paciencia, combina esa afección coa natación, a panderita, a gaita, o baile. Ana ten tempo para todo. Ben, agora durante os seguintes minutos queremos escoitar a vosa experiencia. E se vos parece, que tal se pomos sobre a mesa iso da formación nas vosas xeracións? E voume dirixir directamente a Maruca. Maruca, agora falamos de formación, pero no seu tempo era ir á escola. Estábamos a falar de aprender a ler, non? Non, era ir a aprender a ler nada máis, non era máis. Pero pouco tempo fun, porque tiña que traballar. Porque miña nai casou acabando a Guerra de España.
Meu pai foi a guerra. Despois, meu pai morreu de 30 anos. E quedou-me o meu abuelo, e tiñamos 2 tías, que nos criamos todos juntos, a mamá, que era a maior das irmãs, criámonos todas juntas. E despois, minhas tías casaron, e unha miña irmã a maior, que me pasa 13 meses, tuvemos que coller o carro de traballar na terra. E penillábamos de noite, de noviembre a febreiro, porque eran as noites grandes. Acabaron os labores agrícolas. E depois había que traballar as leiras. Gracias a Dios nunca nos faltou que comer, porque algún día o que tiña terra era o que comía. O que non tiña pasaba-me mal, porque non había o mundo que hai agora. Sería a guerra de España e non se podía, non había. Entonces empecé a penillar, de pequena, sí. Vi a miña nai penillar, as penilleras xuntábanse todas, tiñan un banco, sentábanse todas atravesadas cara ao banco, non había na nosa aldea, máis nas aldeas de por ali, non había luz eléctrica, había luz de carburo. Botaban luz carburo a luz, colgaban, e despois penillábamos de noite. E depois, no verán, se traballaba, se penillaba. Había que facer as terras. Vostede dicía que pouco foi á escola, non? Non foi nada casi, porque tamén tiña moito que andar, e se chovía xa non podía ir. Que pasou cando chegou o momento de decidir se a súa filla ia estudiar ou non? Porque foi a primeira, non, da túa aldea en estudar. Sí, da miña aldea foi a primeira, do que a parroquia é a segunda generación, porque estamos a falar de que son do 72, teño 50 anos. O instituto máis cercano estaba en C, había que trasladarse, problemas de traslado, co cal tiñamos a suerte de contar cas becas para ir ás laborales. No meu caso, na miña generación, estaba dando, as becas que nos salían aprobadas salíanos para Zaragoza. Entón, eu sempre digo que a miña nai habría que facelle unha estatua, porque ahora vas a Zaragoza e igual algunha nai incluso di, ai, pobre fillo, non? Que ten que ir tan lesos. Imaginadevos, nos anos 80 e tantos, sin internet, sin teléfonos, non había teléfonos na casa, estamos a falar de aldeas onde o teléfono existía nos bares e había que dar os recados, o sea, é que estamos a falar, parece que non, eu considerome sempre, non sei, teño un espírito moi xoven, pero parece que son xoven, pero estamos falando de hai 50 anos, con toda a realidade que vivíamos hai 50 anos. Entón, que uns pais que a cultura que tiñan hai 50 anos me deixaran ir estudar a Zaragoza, donde as comunicacións eran por cartas, vían os seus fillos nas vacacións de Nadal, en Semana Santa e no verán. Pois a verdade é que foi moi duro. Miña nai non é que se enfrontara, senón que miña nai tivo que convencer e dar ese paso con súa nai, que vivíamos con a abuela, con o meu propio pai, porque nesas épocas os rapaces que foron estudar iban para seminarios. Entón, vale, aí non lle daban moitas voltas. Pero as rapazas pois empezaban a dicir que íbamos coller malos vicios. Bueno, o que vos podes imaginar se alguén se pode trasladar a eses anos. Entón, para unha persoa como miña nai ou como outras moitas que logo tamén deixaron ir as súas fillas, eu sinceramente digo que hai que sacarlo o sombreiro, porque enfrontarse a esa sociedade que non había internet, pero estaban as veciñas e os veciños dicindo, pero Maruja, como lle vas deixar ir que ou vai quedar embarazada, que era a típica frase, ou vai coller malos vicios, tiriri, tiriri. Entón, foi moi duro para ela, para mí non foi duro nada, sinceramente, pero para ela foi moi duro, e logo, eso,
gracias que saliu todo ben e se me demostrou que non pasou nada, é todo o contrario, todo positivo que ten a formación. Cousa que ora a miña filla, verdad, Ana, xa non dirá, isto é surrealista. Instituto ao lado da casa, autobús pola porta da casa, o sea, igual pensa que estamos a falar do neolítico, pero non, estamos falando hai uns 45 anos para atrás. No, perdón, 35, menos 15. Ana, por que non lle preguntas a túa avoa como se enfrentou a ese momento, nese momento, con esa sociedade que describe túa nai, de deixala ir? Ela xa di moitas veces na casa a historia que había antes, pareceme moi surrealista porque agora as cousas cambiaron moito e hasta se preocupan, sabes, moito polos meus exames porque chego do instituto e pregúntanme que tal me saliu un examen e que tal levo a escuela. É todo moi ben. Cambiou moito o tema. Sí, quería a opinión de Maruja neste momento, despois de ver esta evolución que tivo na súa casa, cando mira para atrás e vostede ve o que lle custou aprender a ler porque aprendeu. Cando miras para atrás, como ves que aprendestes a ler, Sí. que sabes que o teu tío non che deixaba aprender e marchastes, conta eso. Pois, como aprendín a ler, pois voño contar a verdad. A escola non había máis cartera que aquí iba a Camariñas. Sí, fala, mamá. A Camariñas A onde cheo? non había máis cartera que esa. E nós vivimos a última casa indo para os cemitérios ingleses. Cerca de Monteblanco, da duna de Monteblanco. Entón, había moito camiño que andar hasta onde les chaman a Sociedade de Seviña, e ali era a escola. Entón, se chovía xa non iba, a tarde xa non iba. Outros anos aprendín. Porque Tiñas que traballar. Tiña que traballar. E entonces, tiña un tío que daba clases de noite aos que non sabían ler, a juventud, non sabía ler. E daba clases nunha habitación que había cama, había unha cama. Eu estaba pola cama a tombos. A miña nai foi a unha feira, había un libro, porque a mí gustaban ler os papeles. E vai ali había un libro, como agora se lle fan a primeira comunión aos nenos. E comproumo. Eu fui un pelí, iba sempre pelí, porque había ese asunto. E dixo ao meu tío, dígame que le traiste. E dixo-me ele, cala, rapaz, onde non é a dana hai que visitar. E dixo, bueno, que leen, pero eu fui seguindo. A miña nai un día me andou má escola, non se pedía matrícula, nem se pedía cousa ninguna. Fui a chegar a xunta mestre, co mesmo libriño, que non entendía máis. E despois, a mestre dixo, mas construir non podes. Tens que coller, dou-me ela outro libro, e había que pasar silabario, cartón e manuscrito. E despois pasar a primeiro grado e a segundo grado, antiguamente. Entón, eu dixo-me ela, toma este papel. E ali había unha de Sabiña que iba a Coruña a comprar para vender en Sabiña, daslle a verita e dixo, mele, que che trae este libro da Coruña. Cando me trouxe o libro da Coruña, era o segundo grado. E tuve na escola había que dar aí, chamame o segundo grado, enciclopedia segundo grado. Que me rompía un rapaz cando era pequeno, que se eu tuvera guardado. E había que ler a lección e depois dicila de memoria. E depois xa non fui a escola. Porque tiñas que traballar. Aprendío a ler de escoitar a seu tío. Non lle quiso enseñar, pero... A sumar e multiplicar é algo de dividir. Xa non cheguen a nada, digo. Xa non cheguen a máis. Porque non podía. Tuve que traballar, porque meu pai morriu moi novo. A gracias ao abuelo que tiña, que nos criou sin pasar fame. Mas a miña nai que traballara moito. A miña nai seguiu panillando. Despois, para poder ter este estudiando. E nós traballando bravamente os pais. Precisamente, Maruja, queríalle preguntar dese oficio de palilleiras. Sodes unha familia de tradición palilleira. Quería vos preguntar como cambiou ao longo destes anos. Ele cambiou moito, porque agora hai asociacións
hai unha profesora para rapaces, e nós penillábamos con ver unhas as outras. Cambiou moito. A ver, a técnica en sí non cambiou, os puntos son os básicos. Que pasa? Que o que cambiou foi a innovación nos deseños. Entonces, cos puntos tradicionales estamos a facer diferentes, o sea, calquer diseñador ou artesán, porque estamos a integrar, xa fai, desde que empezamos co proxecto, o encaixe, a artesanía galega do encaixe, co diferentes artesáns galegos. De feito, este ano na mostra xa vamos que a segunda edición da fusión de artesanía co encaixe. Vaise vese na pasarela, porque o que máis vistoso temos na mostra do encaixe é a pasarela. Entonces, temos agora mesmo inscritos 14 artesáns, desde solleiros de prata, buño, que o temos ao lado, de tocados, o sea, desde a Fundación temos unha base de datos do cal tiramos dela para que intentar integrar o encaixe con todas esas artesanías, porque, como é a miña frase favorita, hai que sumar, integrando. Así chegaremos a algo, se dividimos vamos mal. Entón, realmente que facemos? Pois, se un artesán ou un diseñador de moda nos piden, por exemplo, ai, como o corazón caiu, ai, non está aquí, nos piden trasladar unha silueta dun corazón máis ou menos, bueno, isto foi solicitado por un diseñador humano a encaixe, pois aí temos a innovación da idea do diseñador ca diseñadora de encaixe, porque as palilleiras palillan sobre un cartón, sobre un dibuixo, pero ese dibuixo sae dun diseño feita por diseñadora de encaixe. Entón, pasa a idea do diseñador a diseño de encaixe, e logo a diseñadora de encaixe cos puntos característicos que ela lle parece que lle van ir mellor, vale? Ou, según tamén gustos dos diseñadores, que hai que integrar os gustos do diseñador de roupa, neste caso, cas posibilidades que ten un encaixe de camariñas, porque o encaixe de camariñas é un encaixe intercruzado, entonces síguese todo nunha peza. Entonces hai veces que piden algo que yo temos que transformar en algo viable, que non é viable. Entonces hai que transformar o que eles piden en viabilidade. Entón, aí está a novedade, o sea, aí está o avance do encaixe é a innovación, é diseños novos e aplicacións, aparte de toda a promoción e aplicacións en xeral en todo, porque antiguamente, cando mi avó palillaba todos os antepasados, porque o encaixe de camariñas témolo datado desde finais do século XV, estaba moi utilizado no ensobal eclesiástico, pezas do Catedral de Santiago, encontrades moitas pezas de encaixe, no eclesiástico e no ensobal da casa, doméstico. Logo, según épocas e siglos dos reyes, Felipe II, tal, para diferenciarse nos puños, na roupa, empezou aí. Que pasa? Que logo, cando empezaban, porque isto é un pouco a historia que teño aí, eu un pouco, non me quero enrollar con esa historia, pero bueno, era un elemento diferenciador. Entonces, sempre eran as clases nobles e as clases burguesas as que querían utilizar o encaixe, pero os outros que non o utilizaran. Entonces, bueno, aí houve unha historia durante séculos, pero actualmente, o sea, vamos a falar da actualidade. A actualidade, ca miña experiencia, referéndonos a ela, o sea, estamos a falar do mismo século, non vamos para atrás, para non vos liar. É esa, a innovación e a integración en diferentes, en todos os campos. Eso é o que queremos conseguir. Pero logo, o que é os fíos, fío de liño, fío de algodón, metálicos, bueno, claro, ahora hai máis metálicos. Quería preguntar que esa innovación conseguístela vos, as palilladoras, durante estes anos, e agora quería preguntar a Ana, porque escoitando a túa nai, falaba de deseñadores, de xolleiros. Hai palilladores, Ana, ti que comezache de tan pequena? Hai máis palilladoras que palilladores, pero hai, por exemplo, se temos 20 rapazas, hai un ou dous, hai moi poucos. Por que crees que pasa? Non sei, estará aínda mal visto, pero...
é que o encaixe, como outras artesanías, é un oficio moi feminizado. Entón, se durante moitos séculos o asocian á muller, que un rapaz palille, pois ten os seus atrancos. Que pasa? Que grazas a moitos impulsos, a sociedade, a atos de igualdade, estamos conseguindo de que cada ano se inscriban máis nas escolas de palillo nenos. Pero, bueno, sigo dicindo o mismo, eso ten que partir da casa, da nai e do pai. Porque que atopades esa resistencia? A ver, sí, porque mentres o porcentaje sea baixo, entendo que sí. Ana, e ti como explicas no teu entorno que sodes todos novos? Que o que escoitas? É que non se escoita moito. A ver, eu vou a clases de palillo e agora na miña clase na que vou eu non hai rapaces, pero noutras sí que hai algúns. Nós agora non estamos tan obligados a palillar, por así dicilo. Nós palillamos para poñer encaixe nas roupas ou como accesorios. Non sei, un beijo. E cando un deses rapaces se anima, que lle traslada despois aos outros rapaces? É dicir, rompe fronteiras? Ou non tendes sequera ese discurso? Que? Ou non tendes ese discurso entre vós? Non falades iso? Non falamos moito a verdade. Atopaste con outras situacións de desigualdade, Ana, no teu día a día, no instituto? Non, bueno, ás veces hai persoas que discriminan as mulleres porque din que nós temos que facer as tareas da casa, pero creo que o din para poñerse con nós, solo. Non crees que sea un discurso de verdade? Realmente, despois no día a día, sabes que eres consciente de que eles tamén participan nas tarefas do fogar, por exemplo? Sí. Eles, eu creo que no fondo tamén participan na casa, facendo as tarefas. E senón, quedaralles por facer. Moitísimas grazas ás tres. Gracias. Por ofrecernos o vosso testimonio. Ben, agora teremos a oportunidade de escoitar as nosas seguintes convidadas. Son Plácida Vázquez, Miriam Vázquez e Matilda Nieves. Plácida ten 74 anos, unha vida fascinante, naceu en Sober, en Lugo, pero criouse en Santander. Despois volveu a Ourense, onde xa desenvolveu toda a súa vida adulta, aínda que, como nos contará ela mesma, non coa visibilidade que merece, pero as súas conviccións nunca abandonaron, souberon impoñerse ante todas as adversidades e transmitiullas así as súas fillas e as súas netas que aínda hoxe escoitan os seus consellos. E veremos se cae algún. Entre uvas e adegas e viñedos creceu Miriam e agora, xunto co seu irmán Manuel, dirixen o maior grupo bodegueiro de Galicia, Bodegas Gallegas, e dende sempre defendeu o papel da muller e a súa igualdade en todos os ámbitos, abrindo portas nun sector históricamente masculinizado. E a pesar de ter só 10 anos, contamos cunha rapariga que xa ten un viño co seu nome, Matilda Nieves, é un viño moderno e actual que percorre o mundo e xa conta con varios recoñecementos internacionais, pero que ademais está ligado á tradición familiar con uns aromas que nos evocan a Ribeira Sacra, e así é Matilda, que reúne na súa persoa todo o mellor do pasado e grandes ilusións do futuro. Ben, benvidas as tres. Plácida, do que acabamos de contar, pois chama a atención eso de que non coa visibilidade que mereces. Gustaríame que nos lo contaras. Sí, bueno, yo soy, somos 4 mujeres que nacimos en Sober, estudiamos las 4, pero mi padre en aquel momento parecía como que era mal visto que trabajásemos porque se podía pensar que él no nos podía mantener y yo hice profesorado mercantil y no trabajamos ninguna. Cuando me casé, bueno, mi marido tampoco le gustaba, entonces pues compartía conmigo todas las cosas de trabajo, me traía los balances, opinaba,
O sea, yo sé que mi opinión la tenía en cuenta. Lo que pasa que, claro, tampoco quería que trabajase. O sea, era pues la mentalidad que tenían. ¿Entiendes? A Matilda, de hecho, le llamaba mucho la atención el otro día cuando estábamos un poco contando la situación que mi padre no quería que ella sacase el carné de conducir, por ejemplo. Sí, ¿no? Y eso a Matilda le parecía una cosa como pues de otro planeta. Y hablando con ella yo le decía, pero ¿tú eres consciente de que tú tenías un montón de importancia en los resultados de la empresa, aunque de hecho no tuvieses el cargo? Yo recuerdo siempre en casa estar hablando de temas de la bodega, mi madre era como la que ponía la guinda de la decisión final y ella ni siquiera es consciente de que tenía esa importancia en los resultados del negocio. De feito, ahora, cando respondía, falaba de que compartía con ela as Sí, tarefas. compartía, le Claro, acompañaba en viajes de trabajo. É un matiz, non, de compartir, falando pero- desa pouca consciencia que igual ti nos Sí. estás a explicar porque falas agora de decisións finais. Sí, sí, él tenía siempre, o sea, una confianza total en el criterio de ella, pero me hace gracia porque ella no es consciente del peso que tenía, porque como en el balance no aparecía su firma o no aparecía en el poder en el notario, pero sí que eran 50-50 el negocio. Sí, o sea que yo creo que era lo normal de aquella época. Entonces, a él le gustaba que fuese una mujer preparada, que pudiese hablar conmigo de temas empresariales, pero, o sea, que la acompañaba de viajes con empresarios, siempre participé, pero en cambio, pues no trabajé nunca directamente. O sea, no le gustaba. Y lo del carnet de conducir igual, no me dejaba sacarlo. Lo que pasa que yo creo que si en aquel momento yo tenía carácter y fui a sacar el carnet de conducir. Y entonces yo creo que, bueno, las mujeres tienen que imponerse un poco y tener su personalidad y hacer las cosas para avanzar un poquito. Entonces, a mí parece que yo fui avanzando a lo de mi madre, que mi madre tenía que pedir el dinero a mi padre todos los días para la compra y mi madre no tenía ni el carnet de identidad con ella, ni trabajaba, ni sabía lo que mi padre cobraba. Ni tenía firma en el banco. O sea, mi madre, aunque quisiese marcharse con nosotras, pues no se hubiese ido tampoco. Entonces, esa parte tenían las mujeres mucha falta de libertad. Matilda, contounos túa nai que non che gustou nada esa idea de que a avoa non puidera sacar o carné de conducir. Sí, me llamó la Contanos atención. cal foi a túa reacción cando escoitaches esa historia. Pues que no me parece normal porque una mujer, una mujer puede tener también los mismos derechos que los hombres. Falades disto na escola? Hoy sí que hablamos y algunas veces hacemos como sesiones de este tipo. En a casa? Sí. Ou bastache co exemplo, o mellor? E hai cousas que xa non cuestionas, non? É dicir, cando estás cos teus amigos e lles contas o que fai a tua abuela, sorpréndense. Es que, a ver, con mis amigos yo de eso sí que no hablo. No sé, no se me ocurre. En todo caso, ves na túa nai e na túa abuela un exemplo, non? ¿Qué? Digo que queres ser cando seas maior como a túa nai ou como a túa abuela. Sí. Como son elas? Pues mi abuela es valiente, se atreve a muchas cosas. Y mi madre, bueno, pues que también me sorprende mucho porque aun con algunos machismos que pueda haber, pues ella es poderosa en la empresa. Qué graciosa. Contanos, Miriam. Bueno, ella lleva siempre puestas las gafas de la igualdad, lo que pasa es que tampoco se da cuenta. Claro. El otro día viendo el telediario salía, en este caso concreto Putin, y ponía rodeado de todas las personas más ricas de su país. Y Matilda desde atrás me dijo, pero no hay ninguna mujer. O sea, ella ya tiene otra visión cuando ve las noticias, cuando ve su día a día. O el otro día les pusieron un vídeo, bueno, que circulaba en las redes sociales, que le decían a un niño, ¿cómo corre una niña? Y hacían así, corriendo en plan, como si fuésemos débiles, ¿no?
Y ella le parece fatal, porque ya tiene otra visión de que... El otro día me decía, es que no somos muñecas, como diciendo, yo tengo que tener las mismas posibilidades que un chico. Lo que pasa que ahora ella, tanta gente, le echa un pouco para atrás. No, pero expresouse moi ben, non? Sí, Cando vos sí, definiu. Contaba tamén a túa filla, non? No eido laboral, como eses machismos que ti loitas con eles no teu día a día. Uy, sí. Lo que pasa que yo, al final no puedes estar haciendo todas las batallas que me saldrían porque es un desgaste muy grande. Yo estoy en un sector que claramente es un sector pues, muy masculinizado. Cuando empecé a trabajar, yo que era dueña de la empresa y a lo mejor iba a trabajar con algún compañero, íbamos de visita de clientes a Portugal, yo iba tal, me decía, él, apunta ahí, niña. Me llevaba como la secretaria. O póñeme o café. Y yo decía, manda narices. Y soy la dueña. Y luego, el tema de la conciliación. Yo siempre cuento, Matilda nació un 29 de diciembre, que era jueves. El día 1, que Mati tenía 3 días, a las 9 de la mañana me llaman de la bodega y digo, qué majos, que me van a felicitar, qué salaos. Cojo el teléfono, ¿qué tal, Miriam? Bien, bien, bien. Oye, mira, que tenemos aquí este pedido de no sé qué. Digo, o sea, no me lo puedo creer. O sea, ni 3 días de margen me dieron. Claro, ellos no son conscientes de que tú acabas de aterrizar en la maternidad, que no sabes cómo es el tema de la lactancia. Eso aquí nos afecta a nosotras. Entonces, es difícil, o sea, tener poder y a la vez tener una vida familiar plena. Entonces, y otra cosa también que me parece importante en la empresa es buscar un poco la conciliación familiar pues en la jornada laboral, porque si a mí me gusta ir a ver la función del cole de Mati, pues entiendo que a los demás también le puede gustar. Y hemos ido adaptando cosas para facilitar la vida familiar. No sé si hubiese sido hombre, si lo hubiese hecho, yo creo que no. Es decir, que ¿por qué me mueve a hacerlo? Porque lo vivo de otra manera. Entonces, creo que es importante que vayamos haciendo cambios prácticos y dando ejemplo a las demás generaciones, claro. E crees que é posible? Non cambiou grande cousa na empresa? Sí, han cambiado cosas, porque luego realmente, bueno, yo creo que un poco por temas de educación las mujeres solemos hacer el día a día más fácil, tendemos mucho más a aunar voluntades, bueno, porque es quizás la forma que hemos tenido de conseguir avances, de poner a la gente de tu lado para conseguir cosas, y esa forma un poco también se ha trasladado a la forma de que la gente entiende la empresa. No somos una familia porque también hay momentos oscuros, pero se trata de que, bueno, pues todo el mundo pueda tener vida familiar también. Plácida, como ves esas decisións que toma tua filla a agora? mí me parece que, o sea, que se avanzó mucho y la verdad es que ella lo está haciendo muy bien. Y Matilda lo va a hacer genial. Mejor. Estoy muy tranquila, muy contenta. Da túa experiencia, queles son os consellos en esas cousas que dis para atrás nin para tomar impulso? No, yo, vamos, creo, por ejemplo, para la generación que viene de ellas, que las redes tienen muchos peligros, tienen que tener cuidado. Cuando tengan un novio, que lo tendrá, que no le controle el móvil ni que le controle la ropa que lleva, y porque todo se empieza por ahí. O sea, que tenga su personalidad y que tenga su decisión para ella, que es un ser individual, y sobre todo que estudie para trabajar, que le cree independencia. O sea, yo creo que eso sí va a estar preparada, que sabe, la ponemos al día. Queres dicir algo? Pues que, Sí. a ver, si yo tengo un novio, pues que no le voy a dejar que me controle. No. En todo caso, Mati, tamén podes decidir non telo. Claro. Efectivamente. Quería falar agora desa conciliación familiar que apuntaba desas dúas. Ti no eido laboral e ti falabas da túa experiencia desa conciliación laboral extraña que tiveche na túa casa, Sí. non? Supoño que a túa na túa casa é diferente xa. Sí, a ver, yo tengo un compañero que, si no, no lo hubiese elegido seguramente, que participa como yo. Pero bueno, me imagino que muchas de las mujeres que estamos aquí sabemos que luego la logística siempre es nuestra. ¿Qué se va a hacer de comer o qué vamos a llevar? ¿Que hay que comprar calcetines? Yo estoy a lo mejor mandando un mail súper importante y al mismo tiempo sabiendo que tengo que hacer no sé qué. Bueno, eso todavía creo que mucho peso de la logística, de la intendencia en las casas
sigue siendo tarea nuestra, pero nada que ver con cómo era mi padre, pobre, que él era el rey de tráeme una copa, tráeme no sé qué, hazme tal, era otra forma diferente, ¿verdad? Sí, ella protestaba siempre. Pero a mí, la verdad, no me costaba nada ir a buscar el vaso de agua. Él nunca fue a un supermercado a comprar, pero yo creo que era normal en aquella época. Iba pues, a ver cómo tenía colocados los productos. Y entonces no iba al colegio, yo participaba en los colegios, esa parte. Él trabajaba y la hacía yo. O sea, el saber que si estudiaban, que no tuvimos nunca problema. Y él no sabía nada del colegio, pero no tenía tiempo. Entonces, bueno, la verdad es que lo llevé bien, porque estaba acostumbrada. E no día a día, cos fillos, porque falas das tarefas do fogar, da empresa, supoño que o teu compañeiro, Sí. o pai de Mati, pois xa fai cousas diferentes con elas das que teu pai intuo que non facía, non? Él sí, o sea, me refiero que ya sabe, aparte de en qué clase va, por ejemplo, pues sí sabe sus cositas, me refiero, participa de su ocio también. Claro, yo pobre, a mi padre, en el fondo me dio mucha pena que se perdiese toda esta parte. Yo sé que era feliz con la empresa y fue como un tercer hijo. Lo que pasa que yo cuando me incorporé a la empresa dije, jo, yo no me quiero perder también la parte familiar, la parte eso. Y me organicé la vida de otra manera. Entonces, mi compañero, lógicamente, sí que hace, ¿verdad, Mati? Que hace muchas cosas contigo también, papá. Ah, sí. A ver, que fai? Pues en verano, en la casa que tenemos, pues tenemos un garaje y ahí, bueno, pues toda la familia tiene las bicis. Entonces, mi padre y yo cogemos la nuestra y vamos pues a dar un paseo y imagínate que salimos a la tarde, pues a lo mejor podemos venir a la noche porque nos lo pasamos muy bien y también algunas veces en casa, no sé, tenemos juegos de mesa y jugamos, pues sí, mi padre hace también muchas actividades conmigo. Disfrutas de tempo de calidade con el. Moitísimas grazas ás tres por compartir a vosa experiencia. Gracias. E por último, temos con nós a unhas mulleres referentes no ámbito musical, a Uxía, cantante e alma mater de María Fumasa, Fita Xenlle e Nuria Freiría. Aí están, sí. O Pirin Pin Pin, Pirin Pin Pin é unha das cancións máis populares dos últimos anos en Galicia e unha das súas voces é Fita, do grupo Malvela. Nai de 6 fillas, 5 mulleres e un home, inculcou sempre a súa familia o amor pola música, a mesma que ela lle permitiu vivir experiencias que se non fora polas notas musicais estarían silenciadas. Uxía, filla de Fita, leva máis de 35 anos vivindo da música e poucos artistas poden decir iso. A Voz do Atlántico está considerada unha das maiores embaixadoras da música da poesía galega e, de feito, próximamente publicará un novo disco, De tu casa a la mía. Unha colaboración con Javier Ruibal, que fala da relación de Federico García Lorca e Rosalía de Castro. E, por último, está Nuria, neta de Fita e sobriña de Uxía, ten 28 anos e estudou filoloxía clásica, pero a súa vida está sempre ligada á música. Toca 2 instrumentos, entre eles a arpa, e ademais de ser unha gran música, pois está na Orquesta Son de Seu coa súa nai Ana, sendo esta a primeira vez que unha filla e unha nai coinciden nesta formación. Pois, benvidas as tres, escoitamos un pouquiño como a música labrou a vida da vosa familia. Eu queríalle facer un comentario a Fita porque entendo que o Grupo Malvela para esas 14 mulleres foi algo máis que un compartir ocio ou dar música, non? Para moitas significou sair da casa, sair máis da casa ou por fin sair da casa. Explícanos, por favor. Pois iso foi a partir de unha asociación de mulleres rurais, pois decidimos facer un cursiño, porque Uxía estaba dando un curso tamén en Vigo, e dixemos, bueno, nós que somos de aquí de Mos, porque non facer tamén, pois intentar cantar e facer un grupo ou algo, non? E así foi como empezou Malvela.
E, bueno, a cousa foi despois ir buscando personas, o sea, mulleres que quixeran cantar, claro. Entre elas estaba a señora Carmen, que tamén, unha muller de 80 e tantos anos, pois se incorporou con nos a cantar e gravou un disco e a verdad que dicía sempre, bueno, se non chega a ser por isto desta formación, non podía salir da casa. O sea, non salía prácticamente, eu casi non a coñecía e vivíamos cerca. E foi nunha excursión que oín cantar e lle dixen, mire, por que non ven a cantar? A onde vou eu que xa sou maior, xa teño moitos anos. Eu nunca a edad non é ningún obstáculo para poder cantar. E así se decidiu incorporar con nós, e gravou un disco e, bueno, con moita pena xa non está con nós, pero deixou a pegada, non? Sí, é unha fonte de experiencia, porque isto que nos está a contar pasou aí 20 anos. Para moitas foi case unha vía escape, non? Porque a maioría entendo que vos dedicabades ás tarefas do fogar. Claro, as tareas da casa, a maioría, porque senón non poderían asistir aos ensaios e así. E de repente houve ensaios, actuacións, focos... E de repente, Uxía, que é así, que se mete en 50 cousas, pois dice, nada, pois hai que gravar un disco. Dice, como? Dice, sí, xa, pois un poquinho máis de preparación e xa está. Xa podemos gravar un disco e salir a cantar por aí. E así foi. E nós salimos a cantar por todas partes. No estranxeiro, en toda Galicia e parte do país. E como vostede dicía, a idade non foi un problema. Non, ningún problema. Incluso nese momento para tomar o mundo coa música. Agora levamos aí 2 aniños e pico que non podíamos nin ensayar, nin xuntarnos. E claro, iso foi que nos deu así un pouco, pero saímos xa con moito empuxe e aí estamos xa, xa gravamos o 5º disco. Outra vez nela. Uxía, cando escoitas o que significou para elas a música, eses anos que foron para ti de moito traballo tamén, que agora quero que nos contes, que o que pensas? Que che pasa pola cabeza? Pois pásame pola cabeza que a música ten un poder transformador alucinante, non? Na nosa sociedade, na familia tamén. Entón, sempre me gustou pensar niso como algo que pode mudar a vida das persoas, non? Mellorar o entorno no que vivimos. Entón, no caso das Malvela foi así. E mentres os homes quedaban facendo a cea na casa, cousa que non era tan común, ou ían de grupis a coñecer o traballo delas, non? No meu caso, tiveron moito máis doado cando eu comecei, aínda que estudiei filoloxía románica tamén e logo quería dedicarme á música, e os meus pais abrironme o camiño, non? Pero a miña nai que se fixo cargo da educación de 5 mulleres e un home con moitísimo traballo. Por iso, gústame pensar que Malvela ou María Fumasa, que é outro proxecto familiar no que o centro é Rui, o meu afillado, pois tamén ten ese poder a música, non? De transformar a sociedade e estar moito máis felices, non? Alégrame moito que a música sexa o fío conductor desta familia. Por iso tamén a miña sobriña Nuria segue os pasos da familia na música, que ten ese poder emancipador tamén, non? A música, porque además é un modo de expresión, ti podes contar a túa vida, contar o que sentes, expresalo a través da música, parecenos fundamental, mas non só para os grupos que gravan discos, sino para calquera de nós. É unha vía de expresión. Eu estaba escoitando antes as fermosísimas mulleres que nos precederon e canto se aprende, non? Dos oficios, de cada un dos oficios, non? Para min, eu sempre digo que teño o oficio máis fermoso do mundo e como muller creo que é importante darnos conta do noso potencial, porque elas deronse conta de que, ademais das tarefas do fogar, podían facer moitísimas outras cousas e, dende logo, expresarse a través da música, como Nuria, non, Nuria? Uxía,
Voulle preguntar tamén a Nuria, ti como observadora e ti dende a túa experiencia, credes que neste punto unha música ten que traballar máis cun home para demostrar a súa arte ou ti tiveche que facelo máis ca un home e despois se lle respondes? Pois sí, traballei moitísimo, non? Dende eses comenzos até o de agora, tes que demostrar permanentemente pois, a túa valía profesional, ser moito máis creativa, botalle moita imaginación e traballar. Por iso creo que aínda hoxe é un día de celebración e tamén é un día de loita, porque aínda queda moito camiño para visibilizar o noso traballo, para que esteamos en igualdade de condicións. Por iso existe o feminismo, por iso existe tamén esta loita, non? que nos une as tres xeracións e creo que aínda estamos nese camiño, non? Estamos nese camiño e alégrome moito que as novas xeracións xa tomaran nota e estean moi conscientes diso, non? Nuria, cal é a túa experiencia? Eu, dende o meu punto de vista, sí que penso que se avanzou moitísimo. A xeración da miña tía fixo maravillas, pero creo que aínda queda moitísimo por facer. Hoxe en día unha muller en todos os ámbitos, non só no da música, é moitísimo máis cuestionada que un home. Entón, en todos os ámbitos, as mulleres temos máis dificultades para ter esa seguridade, porque nos están quitando constantemente, co mansplaining, bueno, podría contar varias anécdotas. Sí, contas, que así entenderemos lo mellor. Cales son esas situacións as que ti te afrontas aínda agora? Pois, por exemplo, hai pouco o meu adestrador fixeme un comentario sobre mitoloxía. Ti non sabes o que é Victoria Pírrica? Eu, sí, claro, estudiei filoloxía clásica, así que un pouco entendo. Entón, bueno, veume dicir que non, que eu estaba equivocada, que tiña que aprender de mitoloxía, que iba a saber máis o da gimnasia que a min, que tal. Efectivamente, eu no momento quedeime así un pouco impactada e non lle dixen nada, pero despois, pensando, dixen, non, é que era ele que estaba confundido. Díxome unha información que non era certa e eu asumín que era eu a que estaba equivocada. Dá moitísima rabia, porque no momento quítache toda a seguridade e dixe que non ten razón de ser, pero é así, enfrentámonos a estas situacións constantemente. Entón, claro que afecta. Uxía, que escoitabas e sentías? Pois que é certo que hai que saber neses casos tamén impoñerse, dar a túa opinión e non duvidar. Eu sei que é difícil porque iso é o modus operandi tamén da sociedade así patriarcal que nos toca vivir. Entón, temos que estar moi seguras de nós, moito traballo interior, moita didáctica, dende logo unha cuestión moi educacional. Entón, pasa por moita conversa, por iso agradecemos moito estar aquí hoxe, porque tamén nos deu a oportunidade de conversar entre nós sobre a nosa vida, sobre o que nos gustaría que fose, non? Entón, estou moi orgullosa de Nuria, dos pasos que dea, porque ela é moi consciente da súa valía, aínda que ás veces non o pense. Pero é certo, hai unha xeración moi preparada, unha xeración cunha educación na igualdade, non? Que a miña irmá Ana lle deu a ela e a María, non? Así que, bueno, e por suposto agradecidísima a miña nai por abrirnos os ollos. Ela era unha muller que traballaba, estudiou administrativo e despois comezou a traballar ata que casou nese momento. Aí se corta, digamos, o tema laboral. Ela, cando estaba un pouco cabreada, ás veces tamén nos dicía, que me mandaría a mí? Co ben que estaba eu traballando, ainda que no traballo tamén se sufriu algunha situación, non? No traballo, pois, bueno, eran circunstancias distintas as de hoxe, non? A xente, pois, pensaba de outra maneira e tal. Eu estuve traballando en dúas empresas. Na primeira estuve encantada porque era unha oficina moi grande,
o sea, bastante... Eu ali era a única muller, non? E eu estaba co contable, traballando, e tal, pero, bueno, a partir de que levaba aí un tempo, non moito, pero isto, meu pai, pois, tiñamos un bar, non? E conocía moito a un señor que tiña unha empresa tamén en Vigo. Entón, lle dixo, ui, é unha pena que esta a túa filla, pois, isto teña que ir ás travesas, e así eu quedo ali máis, nos temos o traballo máis cerca, máis no centro de Vigo, e non ten que, bueno, ir andando desde a Plaza de España ás travesas. E, bueno, pois empecé aí e tal, pero, bueno, a verdad que me quedou moita pena, estaba moi contenta no outro sitio, e aparte tuve a mala suerte de que tuve que presenciar unhas escenas que non me gustaban, non? E quere contárnoslas? Sí, isto, bueno, na oficina eu estaba co contable tamén, noutra oficina, noutro departamento, pero resulta que a rapaza que levaba na outro departamento das facturas e iso, pois me chamaba para ir a que lle axudara ali a terminar as facturas e tal. E, bueno, pois tuve que presenciar así certas... De acoso, non? De acoso, sí. De acoso, bueno, non sei se estaban de acordo ou non estaban, pero a cousa era que tuve que presencialo, non? E non me gustou, e, bueno, pois a verdad que unha das cousas que me animou xa a casarnos foi porque non estaba a gusto ali e dixo, bueno, pois venga, e deixei o traballo. O meu pai era músico tamén, polo tanto, é alguén que tamén nos introduciu na música, e aí comezou esa longa aventura que xa levades canto tempo, 60 anos. Pois de algo me serviu tamén, non, estudiar o que estudiei, porque despois había que levar un control. Porque eran 6, e entón había que ir a compra e había que facer números. E, bueno, non tivemos nunca ninguna dificultad, estudiaron o que quixeron. Isto, Uxía, ainda ao principio, claro, só tiña unha asignatura e pico, non? En media, ou dúas, para terminar a carreira. Resulta que, claro, plantou, díxome, pero, bueno, pero mira que faltándoche isto e tal. Pero nada, dice, vou pola música, bueno. A música é máis poderosa sempre, entón sempre se impón. Entón, pois nada, todos contentos, porque miramos que era o que ela lle gustaba. E, bueno, dúas irmás máis, pois tamén... Son profes de música. Son profes de música e compositoras, son todas moi creativas, moi creadoras, como toda a xente que ven detrás, que tocan instrumentos tamén. E pensamos que nos animamos a todo o mundo a que o faga, porque a música sí que empodera, a música nos dá unha visión do mundo diferente e nos permite expresarnos. Así que moi feliz de que a música chega a transformar a nosa familia e o entorno, o noso entorno tamén. Ben, para rematar, Nuria, quería que nos fixeses unha reflexión, levas escoitadas todas estas sesións e agora as palabras da túa tía e da túa abuela. Cales son as cousas que tes claras que non se poden permitir? Bueno, creo que hai unha serie de cousas que xa, por sorte, vamos superando gracias ás xeracións anteriores. Estamos nun punto no que bueno, hai cousas que xa non se permiten. Pois, por exemplo, que a muller estea obligada a quedar na casa, a ter fillos e casar. Xa é unha cousa que queda na decisión dela. Ninguna está afortunadamente obligada a eso. Pero aínda hai moitísimo que facer. Eu aínda, vexo que a brecha salarial sigue aí, hai moitísimas
moitísimas profesións nas que aínda hai moi poucas mulleres, por exemplo, na política. Bueno, aínda moito que facer no tema da imaxe persoal. Por exemplo, as mulleres estamos moitísimo máis oprimidas. Eso é onde temos que enfocar agora, nos cambios que veñen. O que conseguimos, pois, afortunadamente, xa está aí, pero hai que seguir. Moitísimas grazas ás tres por acompañarnos. Un placer, grazas. Bueno, tras escoitar todo isto, penso que queda pouco por engadir. Levámonos todas as reflexións connosco para madurar e compartir. E xa imos rematando e damos paso agora á clausura do acto por parte do presidente da Xunta de Galicia, don Alberto Núñez Feijóo. Moi bons días a todas. Moitísimas grazas por esta lección de vida das 10 mulleres que nos regalaron coa súa presenza, co seu traballo e coa súa experiencia, pois moitos anos, moitas décadas de unha evolución social que, sin dúbida, forma parte da historia de Galicia e que é moi expresiva de onde vimos, onde estamos e onde queremos ir. Moitas grazas, por tanto, a Celia por levar este coloquio e as persoas, as palilleiras, as adegueiras, as músicas que nos trouxeron con distintas etapas xeracionais, dende a avoa, a filla e a neta, as súas vivencias dende fai moito tempo, dende que en Camariñas non había colexios e había que ir a CE, ata a inmediatez de Mos e tamén, por suposto, pois na Ribeira Sacra, coa muller máis xoven que tivemos hoxe aquí, con esa rapaza Matilda, que ten as cousas claras, a pesar de que ten a sorte de non ter consumida moita porcentaxe da súa vida. Saudamos, lóxicamente, a Conselleira de Emprego e o seu equipo en materia de igualdade, e as conselleiras que hoxe están con nós, a Conselleira de Infraestructuras, a Conselleira de Medio Rural, perdón, a Conselleira do Mar, falta a Conselleira de Política Social, que estará noutro acto, pero que son as persoas que nos acompañan no goberno. Somos 11, o número de conselleiros que forman a Xunta de Galicia, 5 mulleres, 6 homes, máis o presidente, e tamén aos altos cargos da Xunta que están agora por aquí, mulleres e homes que conforman un equipo onde maioritariamente na Xunta de Galicia traballan mulleres. Somos unha administración pública con 90.000 familias aproximadamente traballando. A maioría delas son mulleres porque a maioría das mulleres ocupan a sanidade pública, a educación pública e tamén outras partes da administración, a administración de xustiza, e a maioría dos altos cargos da Xunta de Galicia, considerando como tales as direccións xerais e as direccións xerais pois tamén están, polo que sei, polo menos cando fixemos a última conta, ocupadas maioritariamente por mulleres, porque en Galicia hai máis mulleres que homes. E, por tanto, desde o punto de vista poblacional, pois a proporción axeitada é con 20. Grazas a Valedora do Pobo, aos entidades sociais que nos acompañan, tamén ao mundo empresarial e ao mundo civil que conforma Galicia. Galicia é unha terra matriarcal. Acabámoslo de ver no exemplo destas 3 familias que son pois as protagonistas do día de hoxe. Galicia ten nome de muller e, por tanto, non sería posible entendela sen as mulleres que tecen día a día con paciencia e sabiduría, como as palilleiras de Camariñas, nin sería o mismo sin esas mulleres que sacan o mellor da nosa terra para ofrecer esa Galicia calidade que está cada día en máis mesas, en máis restaurantes, a Galicia calidade do viño da Ribeira Sacra, ou sen esas artistas que chegan ao máis profundo de nós, que nos recordan de onde vimos,
como somos e tamén o que sentimos, que son esta familia de músicas de Mos. Vímoslo efectivamente ao longo do século XX. As mulleres que estuveron hoxe aquí, que están aquí, que nos falaron, é a representación das mulleres da Galicia do século XX, con incursións no século XXI, porque probablemente, como mínimo, 2 ou 3 das mulleres que hoxe nos acompañaron naceron no século XXI. Por tanto, estamos a cabalo de 2 séculos. Galicia, como digo, é unha terra matriarcal, non debería ser preciso, por tanto, dedicar un día a poñer en valor o labor das mulleres. En Galicia hai xeracións que sabemos da súa valía, porque xa empezaron a educarnos nunha igualdade, polo menos legal. A cuestión é que sexa ou non efectiva. Pero o certo é que compre resaltalo, porque en pleno século XXI hai situacións que demostran que non hai unha plena igualdade real, efectiva, diaria, de dereitos entre homes e mulleres. E creo que eso hai que aceptalo, porque se non aceptamos o diagnóstico, mal poderemos acertar no tratamento. As mulleres son a metade da población, un pouco máis, son, por tanto, a metade do talento, a metade do potencial do mundo, e sen mulleres pois non é posible a innovación, o progreso. Sen acadar a plena igualdade, pois, por tanto, non vamos a poder avanzar nun mundo mellor. E o desenvolvemento inclusivo dunha sociedade é garantir a igualdade de oportunidades. Se todos podemos competir co mesmo regulamento, se todos podemos conseguir cos mesmos instrumentos os fins que pretendemos, entón a igualdade non é unha opción, é unha obriga. E o deber das administracións é garantir ese dereito. E o obxectivo, por tanto, non serve de nada se estamos sós no camiño. Pode haber administracións públicas que cumplan con maior intensidade esa igualdade real e efectiva, pero fora do sector público, se non se cumple, pois, evidentemente, pois, isto non está completo. Por tanto, como di o lema desta campaña, a igualdade está nas nosas mans, na de todos, sin excepcións. En primer lugar, na máis dos políticos, dos que teñen a responsabilidade durante un tempo da súa vida de xestionar os intereses xerais, de representar a toda a población, pero está tamén nas más das familias, que deben inculcar esos valores dende o primeiro instante. Está na más dos homes, que debemos corresponsabilizarnos coa crianza e co cuidado dos fillos ou das fillas. E está na más das empresas, que deben de tratar por igual homes e mulleres e non penalizar a maternidade, senón o contrario, intentar favorecer a maternidade e intentar, con cargo ao propio presuposto da empresa, coas provisións que sexa necesario, pois que as traballadoras podan ter fillos, e se é posible, con todas as facilidades, e se é posible tamén cunha discriminación positiva, porque ao final non solamente están traendo fillos ou fillas, senón que están arriscando a súa vida para facelo, cousa que os homes, evidentemente, non o temos que facer. Pois na defensa da igualdade de dereitos de mulleres e homes non caben matices, non caben eufemismos, e non cabe minimizar ou querer trivializar o problema. É un principio que nos debe de unir como sociedade. Na defensa da igualdade temos cabida todos, e non é algo propio dunhos partidos ou dunha ideoloxía. É consustancial con unha persona, polo feito de ser persona. Por tanto, se facemos ideoloxía ou política con isto, pois lamentablemente estamos perdendo a orientación auténtica da igualdade real de mulleres e homes. Acabar coa discriminación, por tanto, é unha prioridade. Penso que tentemos de traballar unidos, concretando accións e propostas, non con polémicas, non con discusións nas redes, non confrontando, si denunciando, por suposto, e si posicionándonos claramente,
Pero canto máis consenso sobre este asunto, máis rápido avanzaremos. É evidente que se teñen dado grandes avances, o decían as 10 mulleres que hoxe nos acompañaron, pero tamén é evidente que queda moito por facer. Penso que esa conclusión é constante e continua nos parlamentos de hoxe. Aquí estaban presentes avoas, nais e netas, e que comparten algo en común, que non teñen os mesmos dereitos en todos os ámbitos, que a metade da población restante, que somos o xénero masculino os homes. Evidentemente, con distinta intensidade. As avoas de forma clara e constante. As fillas, pois tamén con reservas. E as netas, que, dende logo, acreditamos que non van calar, pois tamén atopan, efectivamente, pois algunha reserva todavía na sociedade. Recoñecer que falta moito por avanzar é imprescindible. Pero tamén é fundamental recoñecer que avanzamos moito, porque senón volvemos a equivocarnos, na nosa opinión, da situación na que estamos vivindo. Apreciamos melloras, sí, sin dúbida. Non hai datos que non evolucionen favorablemente. Cuestión distinta é se acadamos ou non o perseguido. Probablemente a conclusión é que non. Pero Galicia, por exemplo, é a segunda comunidade autónoma coa taxa de mulleres autónomas máis grandes de España. Pois 5 puntos máis que a media de España. O 41% do total das persoas autónomas son mulleres en Galicia, en España o 36%. A taxa de emprendemento é claramente moi superior ás mulleres galegas que ás mulleres do resto de España. En este momento, se miramos as afiliacións á Seguridade Social, hai 500.000 mulleres afiliadas á Seguridade Social o mes pasado, o que acredita que nunca na historia económica de Galicia tivemos 500.000 mulleres afiliadas á Seguridade Social. E iso non minte, porque os parámetros das enquisas de población activa ou incluso os rexistros de paro nas oficinas do INEM sempre son subxectivos. Agora ben, o número de afiliados á Seguridade Social, eso non é ningunha cuestión subxectiva, é un dato absolutamente incontestable. Pero queda moito por facer. O paro sigue sendo maior o paro femenino que o paro masculino. O 31% das mulleres teñen postos de responsabilidade nas empresas, 31%, por tanto, ainda queda un gap moi importante. O 90% das excedencias por cuidado dos fillos son das mulleres, non son dos homes. E hai unha brecha salarial evidente. Pero cando comparemos a brecha salarial en horas de traballo por muller, resulta que en Galicia hai menor brecha salarial que en Alemania ou que en Francia. Por tanto, as cousas non están tan mal nin tan ben como opinan ou dicen algúns en función do lado no que se mire a situación. Hai moitísimos retos. Eliminar a fenda de xénero, promover a corresponsabilidade no fogar, fomentar a conciliación real, garantir a igualdade de oportunidades, garantir a retribución laboral e salarial, incentivar o liderado das mulleres, potenciar o emprendemento femenino e acabar co crime machista. Porque iso sigue aí e iso non somos capaces de acabar con un disparate absoluto, con un asesinato polo feito de ser muller, parella ou filla ou exparella e non aceptar a decisión voluntaria de esa parella, de esa exparella ou incluso de esa filla. Eu penso que en Galicia temos unha sociedade que o ten claro, dende logo o que intentamos é interpretar esa sociedade cando tomamos decisións de goberno, porque o importante dos gobernos é saber cal é a sensibilidade da maioría das persoas que conviven nun país. Certamente, o presuposto que temos por igualdade é o máis alto da nosa historia. Son máis de 31 millóns de euros. Un 24% este ano sobre o pasado ano. Hai un plan de emprega a muller, porque temos un problema de paro femenino superior ao home.
Hai unha consolidación de igualdade laboral, que insistimos cun programa específico. Somos a primeira comunidade en impartir formación específica en igualdade laboral, a primeira comunidade de España. E, no ano 2022, imos a destinar 16 millóns de euros a medidas de conciliación. Este curso, no que estamos, Galicia é a única comunidade autónoma onde as escolas infantís non son gratuitas. E o próximo curso, a partir de setembro, nos converteremos tamén na primeira comunidade autónoma en que a escola infantil chega a gratuidade. Desde os primeiros meses, desde que unha familia decide levar a un bebé a unha escola infantil, ata os 3 anos, ou 4 ou 5, que empezamos o seguinte ciclo formativo. E, por suposto, insisto, temos medidas para loitar contra a violencia sexual e de xénero, que sigue existindo, e que sigue habendo trata, e que sigue habendo este tipo de obriga para atopar o salario indigno. Pois ben, contamos con centros de atención ás 24 horas a vítimas de violencia de xénero. Cada vez que hai un problema, nos presentamos de oficio e nos presentamos diante da xustiza. Cada vez que hai unha víctima de violencia de xénero, a Xunta de Galicia persónase nesa causa para defender, pois, evidentemente, os huérfanos que quedan, ou para defender simplemente o que entendemos que Galicia defendería. E por iso o facemos. E este ano, pois, imos a sacar o primeiro Plan Galego contra a explotación sexual, porque sigue existindo este problema, e, por tanto, o obxectivo é que Galicia sexa un referente de sosiego na sociedade, un referente de convicción e de defensa das nosas conviccións, estar tamén na vanguarda das sociedades máis adiantadas neste campo e seguir dando pasos para alcanzar o que pretendemos, que é unha sociedade mellor, e, por tanto, unha sociedade igualitaria. Ímolo facer cunha nova lei de igualdade que acabamos de estructurar as ideas forza na reunión do pasado xoves no Consello e que está ou vai estar a información pública, a exposición pública inmediatamente. Que faremos con esta normativa? Bueno, primeiro, mellorar un plan de igualdade e unha lei de igualdade que fixemos na década dos 90, do século pasado. Por tanto, volvemos aí outra vez a estar dentro das comunidades autónomas que legislaron antes. E, por tanto, os que nos precederon, fai 30 anos, no Parlamento Galego estábamos falando disto e estábamos chegando a acordos. E en materia de igualdade, hai moitos máis acordos de todas as forzas políticas parlamentarias que desacordos. E que pretendemos con esta nova normativa? Reforzar a protección das mulleres fronte aos ataques sexistas, porque siguen existindo a través de medios tecnolóxicos, que os hai. Recoñecer e apoiar as vítimas de mulleres que sufren discriminación múltiple. Non solamente hai unha discriminación home-muller, tamén hai unha discriminación por etnia, ou por discapacidade, ou por idade. Por tanto, introducir no benestar laboral das empresas as políticas de conciliación, o teletraballo, as sustitucións por maternidade. Nesta lei imos a intentar ser a primeira comunidade en recoller os requisitos mínimos de formación en igualdade. E é que tamén na educación pois volvimos a innovar. E hai unha materia de igualdade optativa, pero hai unha materia de igualdade na educación pública da Xunta de Galicia. E, por tanto, as rapaces e os rapaces pois empezan a escoitar, non só na casa, senón tamén os profes, pois que expliquen realmente con material didáctico, con exemplos e con formación previa dos profesores, todo este reto. E a lei vai incorporar un estatuto das mulleres do rural e das mulleres do mar. Porque se Galicia sigue tendo o nome de muller, a muller ten un enorme impacto económico, social, no ámbito rural e no ámbito da mar. Escoitábamolo dunha forma máis explícita na testemunha das mulleres de Camariñas. Pois, queridas amigas e queridos amigos, é evidente que queda tanto por facer,
pero tamén é evidente que temos feito tanto que debemos de animarnos para proseguir. E cando miramos ao futuro, é seguro que todos desexamos unha Galicia máis próspera, unha Galicia máis xusta, unha Galicia mellor. E para ter unha Galicia mellor é imprescindible esa plena igualdade pola que moita xente leva loitando moito tempo, e alcanzar está nas nosas mans. Eu lles podo asegurar que o que vexo desde o tempo que me adico os temas de Galicia, pois a Galicia da década dos 90, cando se empezou a discutir sobre os textos de igualdade, sobre unha lei de igualdade, sobre o primer plan de igualdade, a Galicia do ano 22, pois, é que isto xa non se discute. O único que podemos discutir é como podemos facelo mellor, como podemos acertar máis, como podemos ser máis eficaces. Pero o resto, unha discusión ao respecto sobre este asunto, nos parece que é unha cuestión absolutamente paleolítica, como creo que decía a presidenta da Asociación de Paleeiras de Camariñas, non? Isto non ten discusión. O que temos é que pasar a acción con accións máis perfeccionadas, máis concretas, acertar, ser implacables. Implacables contra calquer tipo de discriminación e implacables con estos homes que maltratan as mulleres, e as mulleres en silencio non o denuncian, e estos homes que, eso sí, xa se ve, cando ese maltrato se convirte en violencia física con resultado de morte, que lamentablemente aínda hai moita xente que padece este maltrato psicolóxico, este maltrato físico, e aínda perdemos mulleres simplemente por a incapacidade e a tolemia de algúns homes. Grazas de verdade por esta xornada, que creo que foi unha xornada de reflexión, optimista, realista, unha xornada que nos enche de satisfacción por ser unha sociedade plenamente consciente do que ten avanzado e do que queda por avanzar. Mais nada, moitas grazas. Por último, despedimos este acto igual que empezamos, acompañados de música. Elas son un trío, un grupo composto por 3 mulleres que din estar enamoradas de Galicia. Son Caterina Linque, piano e composición, Su Garrido, voz, e Susana Blanco, celo. Entre os seus proxectos artísticos destaca Miña Almiña, un álbum publicado no ano 2020 que conta con música original e letras de Rosalía de Castro. Forman parte del a peza do Principio que escoitamos, máis os seguintes 2 temas que nos van interpretar. Pero eu xa aproveito para despedirme, foi un auténtico prazer estar hoxe con vostedes, recordarlles que haberá un aperitivo ao rematar a actuación musical e moitísimas gracias a todos por estar aquí presentes e formar parte deste encontro. Agardamos vernos e volver a xuntarnos o ano que ven. E, mentres tanto, sigamos traballando 365 días pola igualdade. Nada máis un pequeno apunte a todas as mulleres que participaron nestas charlas. Por favor, quedade 5 minutiños para facer a foto de familia. ¿Sí? Xa está. Como
Que cantes, que chores, que rías, que